Gracias, señora presidenta. Señoras e señores diputados, señor conselleiro, comenzarei por anunciar o voto afirmativo do BNG para esta proposición non de lei. Non podía ser doutra maneira, en primeiro lugar, porque o BNG comparte os 10 argumentos que acaba de expoñer o ponente, e, en segundo lugar, porque o propio BNG hai moi poucos días en sede parlamentar defendeu unha proposición non de lei que tamén exixía a retirada da lei Wert. Aproveito a miña intervención para reiterar que o Grupo Parlamentar do BNG entende que este anteproxecto, invade as competencias en materia educativa da Galiza e introduce cambios legislativos que deterioran a calidade do ensino público galego. Por esa razón, o Bloque apresenta unha emenda á proposición non de lei que pretende introducir un punto novo que diga: o Parlamento de Galiza insta ao Goberno galego a defender as competencias educativas exclusivas da Galiza, nomeadamente a fixación de currículos, materias troncais e defensa do idioma galego como lingua vehicular do ensino, como único xeito de defender un modelo propio de ensino público galego e de calidade, no camiño de recoñecemento da realidade plurilingüe, pluricultural e plurinacional do Estado español. Agardamos que a nosa emenda sexa aceitada. O BNG é claro que rexeita a LOMCE e a nós o que nos chama poderosamente a atención é que unha lei de tanta relevancia se pretenda aprobar sen un consenso amplo, sen un amplo debate social e sen a participación do profesorado, das organizacións que o representan, sen un amplo consenso da comunidade escolar e dos diferentes gobernos con competencias en materia educativa. Non é de extrañar a contestación que está a ter por parte da comunidade educativa e de moitas comunidades autónomas. Cando menos, señor conselleiro, polo menos das que defenden as competencias educativas propias. Pero, se o BNG exixiu e exixirá a retirada da LOMCE, hai moitas máis persoas que así o exixen. A Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público fixo máis de 15 peches por todo o país, máis de 3.000 persoas participaron e pediron a retirada dunha lei reaccionaria, españolizadora, antigalega, privatizadora, clasista, antipedagóxica, antidemocrática, confesional e liquidadora da igualdade de oportunidades. Tamén reclamou a retirada da LOMCE a sociedade galega, moitas AMPAs, sindicatos do ensino, movimentos de renovación pedagóxica, o estudantado e moitos partidos políticos. O 6 de febreiro, folga xeral, cun apoio maioritario en Galiza pedindo a retirada da LOMCE. O 18 de febreiro, 10.172 sinaturas do profesorado galego foron entregadas no rexistro da Xunta demandando a retirada da LOMCE. A maiores, hoxe a contestación á LOMCE multiplicouse. 9 de maio, máis de 40.000 persoas participaron nas movilizacións convocadas na Galicia. Por certo, un dos territorios do Estado onde a participación foi máis elevada. Nestas movilizacións insistiuse en que a LOMCE supón afondar na privatización do ensino, o que intenta trasladar a ideoloxía neoliberal do Partido Popular. Insistiuse en que afoga o sistema educativo galego, que aumenta a confesionalidade, que liquida a xestión democrática dos centros e que expulsa o alumnado do ensino e pon en tela de xuízo o dereito á educación. Neste día 9, a Sociedade Galega e o Ensino Galego, cunha participación elevadísima de profesorado, alumnado, pais e nais, vou rematando, señora Presidente, afirmou firme e rotundamente un non á LOMCE. Está claro que esta lei debe ser retirada porque de nacer, nacerá morta. Só ten o apoio do PP. Só ten, señoras e señores diputados, o apoio da patronal da privada. Para rematar, o BNG, despois do éxito da folga do 9 de maio, pide
a retirada da LOMCE porque elimina a igualdade de oportunidades, porque pretende volver a unha sociedade, e xa remato, na que o valor das persoas se mida polo que posúen e o seu futuro se dependa de onde e en que familia nace. Moitas gracias, señor Pombo. O BNG defende un ensino laico, público, galego. Moitas gracias.